Moi boa xentiña, estamos de volta en Ouqué aquí nunha das nosas entrevistas. Estamos falando cos portavoces municipais no Concello de Ourense. E por qué? Pois porque dentro de nada fanse 2 anos deste maravilloso mandato. Vaime trasladar as súas sensacións hoxe Ana Méndez, portavoz municipal, tamén coordinadora do Grupo Municipal do Partido Popular, e máis cargos que se van engadindo. Sí. Gerente de Galicia Calidade, tamén agora, non sei se é presidenta da gestora. Presidenta da gestora, sí, do Partido Popular na cidade de Ourense. Primeiro todo, gracias por estar aquí connosco. Gracias a vos por invitarme. Por que de repente esa acumulación de cargos? Hai unha razón persoal de Victoria Núñez que bueno, pues asumira esa responsabilidade, creo que por volta desas xerais de 2023. Por que agora recae en ti esa responsabilidade? Por que se escolleu, se considerou que eras a axeitada, cando eu creo que no grupo municipal é como que hai varias persoas que como que lle gustaría liderar o Partido Popular na cidade? A ver, pero eu creo que ao final isto é un pouco algo tamén un camiño lóxico. Agora, dende febreiro deste ano que se me nomeou voceira do grupo municipal. Despois de sucesión da Sonia, non? Despois de sucesión había unha bicefalia, había unha portavocía, unha voceira e había unha coordinadora. Que entón, eras tú xa neste caso? Non, era Noelia. Ah, vale. Era Noelia. E concentrouse todo finalmente en ti, non? Sí, a ver, en principio xa cando no mandato o único que había era voceira ou voceiro, simplemente. Logo despois pois se traballou, se fixo esa división de coordinación e voceira, pero bueno, si é certo que vimos que esa dualidade pois non acababa de funcionar e que realmente a xente pois buscaba unha persoa, unha voz única, non? Igual podía ser incluso confuso, non? Sí, que se creaba un pouco de confusión e ao final pois se diluía pois a identidade un pouco pois da portavocía da voceira. Entón, pois eso, decidiuse unha única persoa e o resto dos integrantes do grupo municipal xa foran no seu momento, xa pasaran a idade e pois aunar eso nunha persoa. Foi en min, logo despois no momento que Victoria Núñez por razóns persoais renunciou á presidencia da xestora, pois unha consecuencia lóxica é seguir aunando na mesma persoa por claridade da mensaxe, non? Pois me pediron a min e bueno, eu creo que, como che digo, é algo lóxico e sobre todo é algo que para de cara a fora e de cara aos cidadáns pois xa non xenera, xa non crea confusión. E por que razón se deron esas voltas cando tú eras a número 2 da candidatura nas municipais? Podía ter sido xa dende inicio lóxico que ao marchar o candidato por desavenencias, porque consideraba que tiña que marchar polo resultado, polo que fose, por que desde aquela non quedache tú? Por que se deron esas voltas? Pois eu creo e tamén pola miña parte eu tampouco nun primeiro momento non me vía co coñecemento suficiente para asumir ese papel. Isto que é síndrome da impostora, isto que se dice agora. Non, que va. Pero si é certo que, a ver, eu son unha persoa que cando me meto nun proxecto e cando me meto a traballar nun sitio primeiro para aportar e sobre todo para traballar. Eu non asumo cargos nin asumo cousas simplemente por figuración ou por que apareza o meu nome. Eu era consciente no primeiro momento que primeiro era a miña primeira incursión en política, porque eu veño do mundo da empresa privada, e eu levaba toda a miña vida traballando no mundo da empresa, inda que sí fixen moitas cousas porque sempre fui unha persoa moi inquieta. Eu fui vicepresidenta
de AGE Ourense, da Asociación de Xóvenes Empresarios, logo despois tamén estaba no Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeiro, dicir, eu sempre fui unha persona que me gustou estar e pelexar polas cousas nas que estaba traballando. Pero si é certo que no primeiro momento, pois o meu coñecemento da política municipal e da política en xeral, Tú considerabas que non era nese momento igual o adecuado para alguén que eu liderase? pensaba que sí. Vale. Sí. Vamos facer un pequeno balance, porque, bueno, eso, levamos 2 anos de mandato xa, estamos no Ecuador, hai moito que analizar do pasado, desa campaña que entendo que xa hubo autocrítica, xa hubo moito que pensar, e agora queda pois un camiño curto, iba a decir longo, pero realmente é curto cara a unhas novas eleccións municipais. Nas anteriores, eu recordo unha imaxe nun mitin de presentación da candidatura de Manuel Cabezas, andas por aquí por o fondo. Sí. Unha imaxe, neste caso, transmitías unha ilusión, la región daba unha visión de las encuestas que non era real co que despois se trasladou a través das votacións. E tamén se fixo moito fincapé en que non se pactaría nada co que hoxe é alcalde, e finalmente, aínda que non houve un pacto de goberno, sí que houve un acordo para na sesión de investidura votar aos propios candidatos de cada un dos grupos políticos, de Partido Popular e Democracia Ourensana, co resultado de que se mantiñan a presidencia de Deputación e a alcaldía para as mesmas persoas. Para moita xente, eu entendo que por moito que o PP non entrase no goberno, era semellante, porque o resultado foi igual, aínda tendo en conta efectivamente que o resultado de Democracia Ourensana subiu moitísimo, non? E podía estar incluso refrendado para facelo, pero bueno, houve aí un amago de darlle a alcaldía ao Partido Socialista, ao final non. Manuel Cabezas mostrouse contrario á decisión desde o PP de Galicia. Como se trata agora de volver a transmitir a sensación de que o PP é unha oposición a Gonzalo Jácome e é unha alternativa, cando en parte é o motivo de que siga aí? Como se fai? A ver, creo que o primeiro de todo é que temos que transmitir unha renovación do partido, porque sí, é certo que foron moitos anos no que o Partido Popular sempre estivo gañando con maiorías absolutas. Manuel Cabezas estivo gobernando durante 3 mandatos seguidos. É outra época. Era outra época. Atopámonos nunha época que ten moitísima influencia, ten moitísimo peso todo o tema de redes sociais, o tema de, a comunicación e o periodismo non é o periodismo que había antes. Vaise agora todo, vai moi rápido, moi rápido. Entón, o primeiro de todo, creo que sí que hai que transmitir unha imaxe de renovación. Eso creo que é fundamental. Creo que tamén é fundamental transmitir unha imaxe e unha realidade de xente nova con experiencia. Creo que temos que presentar caras que teñan un peso, que teñan un recoñecemento de traballo. Ao final, evidentemente, ten que haber unha persoa que sexa cara visible, pero que ten que ir por detrás ten que haber un equipo potente, efectivamente. Pero non sei se volo traslada a xente pola rúa, se volo transmite, si está desendo unha oposición real ao alcalde, se estades constituindo unha alternativa, se vos dicen é que aprobadaslle cousas que tú tamén recriminabas outro día que o Partido Socialista e o BNG tamén lle teñen votado a favor a Gonzalo Jácome en diversas ocasións. O 70% das modificacións de crédito destes 2 anos foron aprobadas polos 3 partidos da oposición, que eso sempre está a xente dicindo levantades a má ou aprobadeslle,
vamos a ver, hai que facer un exercicio de realidade. Repito, o 70% das modificacións de crédito que se aprobaron en pleno foron refrendadas polos 3 partidos da oposición. Eu entendo que o porcentaxe é categórico, pero igual tamén o que se valora é que importancia teñen esas modificacións que se votan en cada momento. Pero bueno, non sei, o que se preguntaba é se na rúa vos vedes que a xente non vos recrimina, entre comillas, eso, de que... Porque eu douche razón, eu entendo que é complicado de entender. É difícil entender que ti, pois eso, claro, ao final, o ser o partido maioritario da oposición, porque temos que recordar que Democracia Orensana ten 10 concelleiros e o Partido Popular ten 7. Logo, despois, o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego xa teñen moitos menos. Con quen vai ter que negociar Democracia Orensana para poder conseguir cousas? Evidentemente, terá que negociar con nós, que somos os segundos en número de concelleiros, pero eu entendo que a xente e os que en algún momento cedestes a negociar con el, cando a promesa inicial era non facelo en ningún caso. Eu entendo que despois a realidade no día a día é diferente e pódese buscar bueno, pues que a cidadanía vexa que os partidos de oposición non son un non a todo, pero bueno, que Gonzalo Jácome no seu momento foi un non a todo e un boicot total. E se ele estuvera na oposición faría o mesmo. Seguramente. E igual con esas aprobacións estáse dando un aire que igual non interesa de cara aos partidos de oposición, non sei, é moi complicado, pero... É moi complicado. Eu, cando falo coa xente, trato de explicarlle que a situación... Eu, cando entrei, tamén, que pasa? Que o vir de traballar na empresa privada que estás acostumado a... Tes que negociar, sí ou sí, para vender. Pero eu entendo que a xente diga que tendeslle que votar a todo que non. Pero que non se pode facer unha oposición ao 100% nun goberno no que se están xogando moitos cartos. Estamos falando de que si dicimos, e ademais isto somos claros, si lle dicimos que non a todo, el vaise vender como víctima. Si lle decimos que si a todo, aí é cando nos van dicir que somos Democracia Orensana 2, poñémonos así, que claro. argumento repetitivo, que é repetitivo. Entón, estamos nunha situación que entendo que sexa moi doado de que a xente a entenda, porque logo despois os titulares da prensa, os titulares da noticia, evidentemente moitas veces dan a entender cousas que non hai que ir ao miúdo das cousas. Eu tamén nos, como Partido Popular, negámonos en rotundo a dicirlle que non a todo e facer unha oposición que non a todo, porque os veciños desta cidade teñen que seguir vivindo, non van estar 4 anos con todo desfeito. Tampouco seríamos responsables se fixéramos iso, Vamos poñer un exemplo práctico, porque o alcalde anunciou que neste mes de maio presentaría os orzamentos os orzamentos da cidade, xa se aprobaron os do Consello Municipal de Deportes. Natalia González xa estuvo aquí, a portavoz do Grupo Socialista, e deixou caer que vos tedes en primicia os orzamentos antes de que se publiquen por parte do goberno da cidade. Gonzalo Jácome presentaba unha proposta de orzamentos. Polo de agora, o que sabemos é que o Partido Popular xa ten ese borrador de orzamentos, tanto nós como BNG non o temos, porque para el somos innecesarios, que o único que ten que falar é co Partido Popular, e supoño que eles arranxarán da mellor maneira posible para cada un deles, pero as cartas están marcadas, para nós ainda non coñecemos ese documento, pero seguramente non será o que Ourense necesita. Estades en negociacións para aprobar eses orzamentos? Pero que os orzamentos están publicados desde antes donte xa no que é toda a páxina do Concello. Na páxina web. Sí. Xa os presentou e envioulle a todos os partidos políticos, xa para que non haxa ningún problema. Que estamos Vamos a poñer en contexto, discúlpame, Ana, porque antes donte gravamos esa entrevista con Natalia,
e o anuncio dos orzamentos era anterior, quero decir, Sí, para sí, facernos sí, un sí, calendario, sí, sí, refírome a que Natalia refírese a que antes desa publicación que estás referindo ahora na página web, vos xa recibirades. Sí, recibiramos unha proposta, pero non os orzamentos tal cual se publicaron antes donte, Evidente, nos tiñamos unhas cantidades Pero a fin de por que a fin concellerías e todo. de tratar de chegar a un acordo entre ambos partidos. A fin de evidentemente, claro, chegar, el necesita, sí ou sí, Bueno, sí, desde necesita logo, non ten maioría absoluta. que el non ten a maioría absoluta, Pero entón el necesita que o resto dos partidos ou nos absteñamos ou lle votemos a favor. E ten sentido que se lle faga chegar a uns partidos antes que a outros, ou non? É que nós temos 7 concelleiros. Con Pero, bueno, os quen demais se vai teñen negociar? 10 en conxunto, quer decir que son dous partidos diferentes, sí, pero bueno, actúan moitas veces cunhas posicións ideolóxicas semellantes, quer decir, é un bloque de esquerda e, bueno, de democracia ourensana é difícil de definir, para eles sería todo de dereita, pero bueno, vostedes 7, efectivamente, son dos primeiro grupo da oposición, pero damos eso dereito a ter esos orzamentos, por exemplo, en primicia para negocialos con ele e que os demais grupos non nos coñezan. En primicia os orzamentos, Primicia refiro a volvoche que se vos fixera chegar que antes non cos nos demais. chegar, ter unhas partidas antes para saber un pouco por onde van os tiros. Pois eu considero que sí. E ata agora, co que sabedes, que considerades desa proposta de orzamento? Que evidentemente imos enmendar cousas e imos poñer cousas para... Isto non vai ser un cheque en blanco, O sea, unha cousa é que nos negociemos cousas que consideramos que non poden ser así, porque hai cousas polas que non imos pasar. É dicir, hai cousas como son todos os cartos que se lle deben ás entidades sociais que os teñen que pagar, sí ou sí. E hai que cambiar bases de subvencións para entidades sociais, pero hai que facer inversións en sitios. Non se pode adicar todos os cartos a dúas partidas. Eso de ningunha das maneiras. Unha cousa é que negociemos e que nos propoñamos cousas que creemos que son mellores e que se necesitan para os cidadáns de Ourense, pero cheque en blanco non. Que cambios vistes con respecto aos anteriores orzamentos? Quer decir, É que os anteriores orzamentos están prorrogados son da dende atrás, fai- son de dende 2020, fai tempo. aprobados polo daquela era bipartito, de OPP, pero que cambios hai Bueno, desde os últimos orzamentos son prorrogados do mandato de Jesús Vázquez, que foron prorrogados. Pero que levan xa. Non foi unha proposta de orzamentos que se aprobou, quer decir, presentados por DO e Partido Pero Popular. é que se estaba traballando, que se Sí, está que non se todos modificou estes tanto anos. un orzamento de Non, Jesús Vázquez, non, realmente. non. Era moi semellante ao último de Jesús Vázquez, o que se aprobou en 2020. A ver, eu non teño agora mesmo exactamente os números, pero os últimos orzamentos eran do mandato de Jesús, que pasa que non se levou casi nada a cabo porque o que ti dis, aí estaba a democracia ourensana que era a todo que non. Pero non, PP e Democracia Ourensana houbo 2 anos ou un ano e medio que gobernaron en conxunto e aprobaron os orzamentos, ou estou equivocado. Efectivamente, sí. Eses son os que están agora en vigor, que estaban prorrogados durante 5 sí, anos, non? Eso. E agora preténdese facer outros orzamentos, entendo que é o lóxico e o normal, desde aqueles a estes. Que notastes dende o grupo do goberno que se mudou nesta proposta nova? Home, hai cousas que xa sabíamos que iban ser así todos os partidos da oposición. E xa Por sabemos exemplo, que a partida de artes e festexos bueno, que iba a aumentar. Eso estaba claro, e que se iba a destinar. Tamén, así como tamén sabíamos que a partida para entidades sociais, para asociacións de veciños, para todo o que tema cousas de educación, de temas nos colexios, xa sabíamos que esas cousas que non lle interesan, o termalismo non lle interesa. E que se viron reducidas. Efectivamente. Valorades que o camiño vai ser de cara á aprobación deses orzamentos? Coas emendas que propoñades, entendo que tamén terá que ser aceptadas pola alcaldía. Quer decir, ten que ser un acordo a dúas bandas, eso seguro, basicamente. Pero
tú consideras que o camiño é a cara a aprobación? Vades facer por aprobalos? Eu agora mesmo, neste momento, estamos Se se votaran hoxe, a vontade... terían o vosso voto a favor? Agora mesmo non. Non. Que ten que cambiar? O que dicías tú, máis diñeiro para entidades sociais, asociacións de veciños, pago a provedores. Servicios sociais, evidentemente pago a provedores, a conta 413, que son todas as facturas que están pendientes, eso haise que pagar. Volvemos ao mesmo, o tema de termalismo, ningún euro para termalismo. Inversións, as súas inversións son dous ascensores, unhas rampas que, ollo, está moi ben, evidentemente, eso sempre é mellora para os vecinos. Sí, que eso, as críticas poden ser outras, non? Claro, que esa, non? e ademais que nos guste ou non, vivimos nunha cidade que ten unha poboación moi envellecida. Entón, o que sexa para mellorar a mobilidade da cidadanía está perfecto. Pero o que pasa é que esas obras hai nas que pagar. Correcto. Ese é o tema. E logo despois, artes e festexos, está moi ben. Algúnha vez non se fixeron en Ourense festas? Porque eu teño 49 anos e eu fun as festas do Corpus toda a miña vida, moi boas festas, correcto, con orquestas, con todo. El considera que as fai moito mellores. Sí, claro. É o que vende, vaya. É o que vende. É o que vende. Pero festas houve sempre, pero que eu recordo a miña vida que había moito máis. Porque outra parte, o tema de cultura, outra cousa que para el é inexistente. Vades pedir máis diñeiro para a cultura? Claro. É a intención. Claro, que despois hai que executalo, por moito que se orzamente, se non se executa despois. Considerastes entrar no goberno en algún momento? Aquí nunca se considerou entrar no goberno. Neste mandato nunca se considerou entrar no goberno realmente. Ninguén o propuxo dentro do seo do Partido Popular da Cidade? Claro que se propuxo, evidentemente. Estamos, todos os días estáse falando de todas as posibilidades e de todo o xeito de traballar. A túa posición é que non? A miña posición é que non se entra no goberno? Non. Por que razón? Porque, primeiro, creo que a cidadanía non entendería entrar no goberno con el. Entrar no goberno con el creo que en ningún momento significaría que para nós fora unha ventaxa, porque entrar no goberno con el, ao final, quen vai acabar vendendo igual todas as cousas sería il, sí. Inda que estou convencida de que os que íbamos a traballar pola cidade íbamos a ser nós. El levar pois os premios de eso. Entón, o rédito, non? O rédito diso, entón. Deixamos isto xa aparte, vamos falar de estrategia. Quedan 2 anos para unhas eleccións municipais. Creo que os partidos grandes que, bueno, podemos dicir que cometeron o erro. Bueno, é debatible, pero bueno, polo menos sí que non foi acertado recuperar a 2 exalcaldes que xa estaban algo desconectados da realidade ourensá e viuse nos resultados, sí. Considero, non? Daqui a 2 anos, que liderado podemos establecer no Partido Popular que lle faga fronte a Gonzalo Jácome? Eu entendo que hoxe non haberá moita xente que lle guste ser candidata. Pois mira, a verdade é que che teño que dicir que estou de acordo contigo. Non sei, igual porque no PP cambia, porque como vexo varias cabezas no grupo municipal que igual lles interesaría destacar máis. Mira, aquí está claro que cada un por individual somos persoas e cada un temos as nosas ideas bueno, entendo que aquí estamos nunha sociedade con plena liberdade de expresión. Persoalmente considero que volvemos ao primeiro, ir de cabeza de lista é ser a imaxe de un equipo de traballo. É dicir, non é nada doado ir de cabeza de lista agora mesmo. E ti o acabas de dicir. Hai que ter moita responsabilidade e a verdade, pois, é moita duro. Habilidade. É moita habilidade, é duro.
pero ir de cabeza de lista significa eso, significa ser quen dirixa un equipo que realmente sexa bo e que traballe, porque o que non se pode ir é pois eso de como partido simplemente cunha cabeza que Cunha cara visible, que tal? Cunha cara visible que sexa moi tal, eso non sirve para nada. A ti gustaría, na túa individualidade, Ana, ser candidata? A min gustaríame ser candidata si vou respaldada cun moi bo equipo de traballo. Bueno, non é pouco dicir. Si vou respaldada cun moi bo equipo de traballo e con xente que teña ilusión e que teña ganas de traballar moito e con xente que considere que estar aí, ir nunha lista e estar ao servicio da xente. Que isto é un servicio público. Isto non é un posto para figurar e para... Entón, se tú consigues un equipo como é debido, tú serías a candidata en 2027 do Partido Popular. A min, eu vou facer todo o que o partido me pida e considere min. Tamén eu son moi responsable. É dicir, se o partido conta comigo, eu vexo, e ademais creo que podemos facer. Ollo, eu tampouco estaría aquí si considerara que non temos nin a máis mínima posibilidade. Volvemos ao tema igual que eres unha ilusa con toda con toda a amabilidade que che digo, pero bueno, non sei, é complicado, non? Sí, pero a ver, claro que é complicado. É moi complicado, non? O de antes, esas maiorías absolutas, eu creo que eso xa pasou de moda. Pasou de moda, eso xa non vai ser. O máis difícil é tratar de facer que todo o mundo dentro da súa individualidade pois se una para un proxecto. Vale, entón, claro que se o partido confía en min e o partido considera que son unha persoa que pode chegar a ofrecer un bo traballo, eu encantada, tamén xo digo. Eu son tremendamente responsable e se nun momento dado o partido me di que pois hai unha persoa que é mellor que mellor que a min e que pois con outro equipo. Si que deixarías facer nese caso. Eu teño onde volver, teño onde voltar, teño o meu traballo, teño pois eso, a empresa familiar, pero tampouco sería obxectivamente tampouco sería, creo que unha persoa que no primeiro que non loitara polas cousas. É dicir, non podemos tampouco a primeira de cambio, se nos pon todo en contra, coller e dicir abandono o barco. Non. Aquí hai que traballar e cando se está nun sitio hai que estar as duras e as maduras, porque en todos os ámbitos da vida hai momentos bons e momentos malos, e hai que saber estar nos bons, pero sobre todo hai que saber estar nos malos. Perfecto, Ana. Vades xa de tempo vamos algo mal, tedes que marchar, así que vouche facer un pequeno agasallo que vamos facer os que veñades aquí a entrevista. Temos aquí un pequeno lema que é medio roubao, pero bueno, a nos gustanos, porque nos ourensán sí que nos sentimos. Fixestes aquí. Fixemos aí un roubo. Fixemos un mix. Entón, ese un regalo para ti tamén. Gracias. Esta pegatina moito conto que é o que temos. Eso témolo desde sempre. Bueno, pero as cousas que se dan con cariño son moito máis importantes. Nos agradecidos sempre das persoas que vides aquí e que nos dedicades a vosotros. Ademais, encántame esta cor, o sea que non somos moi de violeta. Perfecto. E mira, xa vou poñer. Maravilla, Ana. Moitísimas grazas. Gracias a vos. Voltaremos a ver nos grupos aquí. Gracias. Gracias.